Pois moi boa tarde a todos e a todas e benvidos a unha nova edición de Lugo Poética, a terceira edición. Pois un proxecto que naceu con vocación de continuidade e por iso xa imos con esta terceira quenda e, bueno, pois ademais eu creo que xa forma parte da vida cultural, poética, tanto da provincia como da cidade de Lugo. En primeiro lugar, pois, gustaríame expresar o meu máis sinceiro agradecemento á Xunta de Galicia, concretamente, pois, vou personalizar na figura de Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística, que un ano máis apoia esta iniciativa e, bueno, pois xa van 3, así que é moi de agradecer e, bueno, pois grazas por acompañar e impulsar estas iniciativas que de algún xeito sitúan a lingua galega no espazo de creación, de pensamento e de emoción compartida que se merece. Bueno, tamén me gustaría agradecer, logo cambio o micro, que tú... No, é que xa me cae, non sei... Pois deixo o meu, que é máis seguro. Bueno, gustaría darlle as grazas ao meu querido amigo Xulio Xiz, grazas por ser o ideólogo de esta maravillosa iniciativa, por concibir este formato, bueno, que permite, eu creo que algo que non é demasiado frecuente, que é o diálogo entre voces poéticas, e, bueno, pois, un diálogo que non só é poético, senón tamén é humano e é moi fermoso. Por suposto, grazas ao meu querido Xosé Carlos Ulloa, porque coas súas fermosas verbas nos vai conducindo pois por este camiño poético e, bueno, ademais fai unhas presentacións próximas, rigurosas e ademais feitas con moito cariño, eu creo, que ademais nos preparan para coñecer os universos interiores, neste caso destas dúas mulleres que hoxe nos acompañan, destas dúas poetas que nos acompañan nesta tarde. Por suposto, teño que dar as gracias a todos os creadores, a todos os artistas e as artistas que van a pasar por aquí ao longo destas 6 recitais poéticos, e, bueno, que teremos o placer de disfrutar neste salón de actos José Luis Prieto Arroyo, que está merecido, porque, bueno, pois ademais é unha persoa que merece ser mencionada e, bueno, pois foi tamén o impulsor, o grande impulsor deste centro asociado da UNED no que hoxe nos atopamos. E, bueno, pois tamén grazas a todos os que estades e a todas as que estades aquí presentes nesta sala, acompañándonos, dándonos cariño, dándonos proximidade, que eu creo que este calor humano tamén pois fai que a atmósfera que vamos a vivir aquí nestes recitais de Lugo Poética pois sexa moi especial. Grazas tamén pois á parte técnica, a Xavier, porque está sempre aí ao pé do cañón e fai posible que Lugo Poética 2026 chegue pois aos fogares de todas as persoas ao longo de todo o mundo e isto pois é algo que a tecnoloxía nos permite, que é moi de, bueno, pois de salientar e que podemos ter grazas ao noso técnico que está aí e, bueno, pois gustaríame tamén agradecer a todas as persoas que nos ven agora, pero tamén as que nos van a ver, porque, como ben sabedes, estas encontros quedan grabados na nosa canle de YouTube. Aproveito tamén para pedirle a todas as persoas que nos están vendo que nos sigan, porque van a disfrutar pois de contidos como este e de outros contidos tamén pois de moitas temáticas diversas. E, bueno, pois xa que estamos, pois vou decir que para min é un enorme placer poder disfrutar pois de estes momentos de calma, de paz, o que nos vai levando a poesía e ter unha nova edición de Lugo Poética pois na UNED de Lugo pois algo que me enche de orgullo e de emoción tamén, porque sigo convencida de que a palabra sigue sendo un dos mellores espazos para entendernos, emocionarnos e recoñecernos como persoas e como comunidade. E, bueno, pois agora gustaríame darlle a palabra a Xulio, que, bueno, o grandísimo Xulio Xiz, que ademais pois foi o impulsor, inventor, ideólogo de toda esta actividade. Así que ten a palabra e moitas grazas de novo a todos e a todas. Gracias, Ana, tamén pola palabra. Amigos todos na poesía, concebimos este espacio
este especial espacio ano 2024 pensando que a poesía tiña que ter un encadre perfecto para encontros de palabra pois na UNED, pero transmitido urbi et orbe cos novos sistemas de comunicación e, por fin, plasmado en un libro como este que se leu correspondente ao ano 2024. Era unha intención de expresarse ou de experimentar en relación con un sistema, un marco novo, e resultou, eu creo que, perfecto. O libro é o colofón daqueles encontros do 24 e está a piques de salir os do ano 25 e dentro dun ano teremos, se todo vai ben como ten que ir, teremos un novo libro correspondente a estes encontros do ano 2026. Foi un placer iniciar os encontros e coordinalos no primeiro ano. No segundo ano, 2025, tuve un acerto grandísimo cando por unha necesidade física, por un problema físico, debín recurrir a un amigo para que continuase este traballo e para que dese un paso máis no mundo da poesía. Digo, tuve un acerto grandísimo non por min, sino por quen acertei a encontrar, que era José Carlos Ulloa, que verdadeiramente deu un paso máis, e non só no tempo, sino tamén na elevación, no tiro por elevación de conseguir uns encontros diferentes. Se o meu era entusiasmo e afección, admiración pola poesía, o del é un coñecemento profundo, científico. Ele é profesor, pero tamén é poeta, por lo tanto, domina moito máis, como corresponde, un arte como este, que ten moito de ciencia, aínda que non seña quen eu de controlar esos espacios específicos. En fin, gracias, José Carlos, por este traballo do 2025, magnífico, por certo, e esperanzado tamén sabendo o que foi o 2025 no que vai ser este 2026. O meu agradecemento é infinito, primeiro, por darme a razón de que souben escoller, pero segundo, porque sabes como hai que saber controlar un tema como este. En fin, noraboa, que viva a poesía, que é un dos xeitos máis fermosos nos que os seres humanos podemos relacionarnos, convencer, non digo vencer, convencer e, sobre todo, emocionar. Moitas gracias. Gracias a ti. Gracias. Bueno, pois, antes de comezar, permitídeme un instante, de ter un instante o tempo para expresar gratitude. Porque se hoxe estamos aquí abrindo unha nova páxina, a páxina de Lugo Poética 2026, é grazas ás persoas que fixeron posible que este soño colectivo nacese, medrase e chegase ata nós. Quero comezar cun agradecemento moi especial, profundo e sincero ao meu querido Xulio Xir Ramil, alma mater e creador deste proxecto. Xulio, ti sementaches a primeira palabra, abricheslle camiño a poesía na nosa cidade, e tiven e teño a honra e tamén a enorme responsabilidade de recoller o testemunho que me entregaches con xenerosidade. Grazas por confiar, por crear fogar para os versos e por demostrar que a cultura é, sobre todo, un acto de amor compartido. O meu agradecemento tamén para Ana Traseira, directora da UNED, por cedernos este espazo para recibir sempre a poesía coas portas abertas e cun sorriso, que xa é parte da identidade deste encontro. Grazas, Ana, por facer que nos sintamos na casa. Grazas ao secretario xeral da Lingua, Valentín García Gómez, polo apoio e polo compromiso coa palabra galega, o colectivo Exeria, compañeiros e compañeiras de camiño que manteñen viva a chama da creación e, por suposto, a todo o público presente
as persoas que nos acompañades aquí e as que nos seguides a través das cámaras, tanto en directo como en diferido. Sen vos, a poesía quedaría incompleta. E agora sí, coa emoción de quen abre unha porta chea de futuro, damos vos a benvida a Lugo Poética 2026, aquí na cidade das murallas, onde cada pedra garda memoria e cada palabra busca permanecer. Benvidas e benvidos, comezamos. Grazas por estardes aquí, por facer un oco no tempo e compartirdes este encontro que nace simplemente do amor polas palabras. Lugo Poética 2026 non é só un programa, nin unha data no calendario, é unha maneira de parar un intre, de respirar máis a modo e de escoitar aquilo que ás veces queda agochado entre o ruído da vida diaria. Un lugar onde a palabra deixa de ser só palabra para se converter en encontro, en memoria e en futuro. Hoxe abrimos unha porta feita de versos para que a cidade respire máis fondo, para que as murallas escoiten e para que a poesía, que tantas veces camiña en silencio, ocupe o centro da nosa vida colectiva. Porque poesía é... Que poesía? Cantas veces témolo preguntado. Poesía é rozar o ceo coas mans, é apreixar o etéreo cos dedos, é namorarse do namorable, é ler na lúa o seu misterio. Poesía é apreixar o sol sen queimarse, é apagar e prender as estrelas, é xuntar o horizonte co mar, e atopar a cova das sereas. Poesía é eloxar a muller, a diva, a deusa, é mimar o nado dende a pluma, é adorar a terra nai a nosa nacencia e é defender os irmáns cando necesitan a nosa axuda. Tamén é a avó, a nai, a esposa, a raíña das raíñas, esas criaturas preciosas, as nosas compañeiras, as nosas amantes, as nosas amigas, as eternas musas, fonte de inspiración divina. E poesía é a maxia das maxias, é alcanzar o cénit co verso, é achegarse ao divino dende a terra, é preñar o corazón de sentimento. Dicía alguén que cada poema é unha luz pequena contra a escuridade. Esta tarde xuntamos moitas luces. Voces que escriben desde o mar, desde a terra e desde o íntimo. Voces que nos lembran que a literatura galega está viva, en movimento constante, latexando co ritmo das persoas que a crean e das persoas que a leen. A poesía ten algo de fogar pequeno, de conversa a carón dunha luz tenue. Non precisa grandes artificios, chega cun verso sincero, cunha mirada que recoñece outra mirada. E hoxe xuntámonos precisamente para iso, para crear un espazo cálido onde as voces das nosas poetas poidan achegarse a nós sen distancia. É unha honra recibir hoxe dúas autoras fundamentais do noso tempo. Por unha banda, Diana Varela Puñal, alma creadora, editora incansable, recoñecida con numerosos premios e coñecida, polo menos no meu caso, como a serea de Corme, encántame, voz que trae consigo o rumor do océano e a forza dunha trayectoria literaria ampla e luminosa. E tamén a Chelo Galloso, amiga, poeta de palabra firme e sensibilidade fonda, recentemente galardoada no prestixioso certame poético do Belén de Begonte, exemplo de que a poesía segue a abrir camiños novos na nosa tradición. Este non será un programa máis, será unha conversa aberta, un espazo para descubrir as raíces das súas palabras, as preguntas que as acompañan e as emocións que se agochan detrás de cada verso. Así que grazas, de novo, por estardes aquí e por facer da poesía un lugar compartido. Que comece, entonces, o diálogo, que fale a emoción e que Lugo, unha vez máis, se converta en territorio de poesía.
Diana Varela Puñal, nacida en Corme, trasladouse aos 14 anos a Coruña. Algúns dos seus poemas viron a luz na revista Xistral de Lugo, no anuario Brigantino, Ferrol Xurídico, no xornal El Correo Gallego, colaborou no diario Galicia Hoxe coa súa sección semanal Cartas Boca Arriba e asina a páxina cultural O Dereito e as Humanidades na revista Fonte Limpa, publicada polo Colexio de Abogados da Coruña, o cal pertence. Actualmente é a secretaria xeral da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega e forma parte da equipa de Medulia Editorial. Despois de gañar o premio Díaz Xácome de Mondoñedo, obtivo no ano 2006 polo seu poemario Fíos o premio Uxío Novoneira das Pontes de García Rodríguez. Fíos foi editado por Espiral Maior no 2008, a mesma editorial que publicou no 2010 o seu segundo libro, Animal Abismo. No ano 2011 presentou o poemario infantil ilustrado As Trovas de Midas, publicado pola editorial Galebuc. En decembro de 2012 gañou o premio Estornela de Teatro coa súa obra Arlequino Viceversa, publicado en editorial Embora. Presentou a dramatización de dúas pezas de teatro, Lúa de Mel e A Morte é a túa voz ausente. En xullo de 2015 publica Fin de Festa, a súa primeira novela editada por Laio Bento. En febreiro de 2016 publica Midas, Leo e o Paraugas, Medulia, editorial, unha obra de teatro para nenos. En xaneiro de 2017 publica Oubre da Lucarne, unha selección de poemas en galego-francés, tamén editado pola súa editorial, Medulia Editorial. No 2018 publica Non, Amor, libro de poemas editado tamén por Medulia. No 2019 publica Darío sen datas dunha aborixe galega, ensaio editado por Laio Bento. E no 2020 recibe o premio Neira Vilas de novela coa obra A Conxura, publicada o ano seguinte na editorial Embora. Pois, Diana, cedoche a palabra, porque supoño que querás engadir, querás dicir algo a maiores, así que... Moi ben, pois nada, moitas grazas a todas e a todos por acompañarnos neste neste encontro. Cai? Sí. Es como cai. Neste encontro que nos brinda a oportunidade ás poetas os poetas, neste caso, de expresarnos do mellor xeito que sabemos facer, que é a través da nosa poesía, grazas á directora da UNED, como dixeron os anfitrións, a Xulio Xiz, a José Carlos, e, ao equipo técnico, non, que sempre é indispensable nestes actos, pero, sobre todo, grazas ao público, porque acudir a un acto literario, como sempre digo eu, é un acto de rebeldía. Así que, moi honrada de que esteades hoxe aquí connosco escoitándonos. E eu, a mellor maneira que teño de presentarme, porque xa o fixo, rigurosamente José Carlos, lendo aí o currículum, pois a mellor maneira que teño de presentarme é léndovos unha escolma dos meus poemas que fixen dunha maneira cronolóxica. E, ademais, faime moita ilusión, faime especial ilusión que se nomeara antes o premio Uxío Novoneira, poeta lugués, que eu admiraba moitísimo, e que grazas ao premio que levaba o seu nome, falo en pasado porque foi o que gañei eu, foi o último que se convocou, grazas a ese premio pois vin publicado o meu primeiro libro, que se titula Fíos, como dixo José Carlos. Nese libro, como todo libro iniciático, pois como é habitual, o primeiro libro, digamos, é unha explosión, non, de todo o que o poeta ven recollendo desde a súa infancia ata a adultez,
no meu caso é un pouco precoz porque o escribín sendo bastante noviña, publicouse un pouco máis tarde, bueno, por temas burocráticos, non? Porque como foi a consecuencia dun premio, pois ralentizouse a publicación, pero bueno, escribino apenas tiña eu 20 anos. E aí, pois se me describe un pouco tamén incluso a nivel de como se recolle expresamente o que sería a miña autopoética, non? Cal é o meu concepto da poesía, fixo antes José Carlos unha aproximación tamén que é a poesía, pois neste libro Fíos tamén se recolle. Entón, non sei se a modo de presentación atinado ou non, pero gustaríame lervos un poema que, aparte de definirme desde un punto de vista paisaxístico, porque decía José Carlos que son de Corme, nacín ali, tamén define o que eu considero que é unha liña de continuidade na miña escrita, non? Que é o tema do mar e da presenza do mar na miña vida e na miña obra. Entón, leuvos este poema que se titula Eco. O mar. Os ollos abertos dentro do mar. Auga por dentro. Materia que se desgrá, núcleo, o mar, respiración que se presente, instinto, continuidade, peixe ancestral repta, busca refuxio na atmósfera esluída, resoa o mar no fondo das tempas. O eco do mar no xerme das casas. Primeiro son escuridade. O eco do mar na orixe da conciencia. Grois. Como se descubriría o sitio fondísimo no que tiña agochado aquel recordo? 20 anos despois, voltoume á boca o gosto dos grois con azucre. A tarde apañándos na fonte da Agra, o grande disgusto ao perder as tesoiras e a risa sonora do ano seguinte ao volver a atopalas enferruxadas. Como se delongaba a atalaia deténdome en todas as silvas, se me espiñaba, comía un. Esquecida a hora de ir para casa, había a orquestra a primeira ventá, entraba a segunda e a terceira, e ao final, de par en par, todas as ventás abertas, chamando as nais polos fillos, nunha coral acompasada de nomes, coa percusión axitada das nosas carreiras pola costa. Avalancha de moras! E logo, toda a cociña morada. A letexa intacta, a bolboreta no peito, do galopar nervoso para a casa cos grois brincando nas aquiñas. O eco reclamante das voces das nais na caída da tarde. A nena morta. Non esquezo a infancia detida nos xa infindos 9 anos. 9 anos ela, 9 anos eu. Canto medo ao sentila queda cunha amatista brillándolle no centro do seu peito de paxaro, resaltada a face co vestido de comuñón. Tiña as pálpebras da cor da febre, azuis, como as galiñas que sempre pintaba,
Eu non entendí onde lle fora o alento e imaginei-no lene naquela sala, na que un día lle levamos lápices e ela me explicou, apoiada na porta desde onde eu agora mirada, o porqué dos seus dentiños prateados. O seu folgo, unha caricia detida no tacto, no sentido, frágil como moverse dun recén nacido, delicado, ata no abrir os ollos. Meses antes, tamén vestida de branco, coa cara miúda como unha oliva, e na man unha flor encarnada. E repinicaron horas as campás xigantes, agochando os aloucos da nai. Éramos pasiños en procesión levándolle flores. Repinicaron meses nas miñas noites aqueles medos. O coi. No, vamos a esperar para ir bloque a bloque, se che parece. Vale. Perfecto. Chelo Galloso Díaz. Bueno, pois Chelo naceu en San Xoán de Loio, en Paradela. Con 5 anos tivo que abandonar o seu pobo por mor da construción do encoro de Belesar, acontecemento que marcou moito a súa vida e supoño que moito a túa poesía tamén. Sí. Alí fican as súas raíces asolagadas polos ríos Miño e Loio. Actualmente reside en San Martiño de Guillar, Outeiro de Rei. Publicou 3 libros de poesía: Camiño de estrellas, O laio das pedras, La voz del silencio. Este último acaba de ver a luz. Colaborou na revista Irmandade de Santa Marta de León. Participou en numerosas publicacións colectivas e acaba recentemente de gañar o primeiro premio do Certame Nacional de Poesía sobre o Nadal en Begonte. Supoño que queres engadir algo máis. Sí, o sea, isto. Sí. Pois, bueno, moi boas tardes a todos. Moitísimas gracias a todas as persoas que fixeron posible que eu estivese hoxe neste recitado de Lugo Poética. Síntome moi honrada e moi feliz. Como ben dixo Carlos Ulloa, pois nacín en San Xoán de Loio e a miña mamá era de Portomarín. Entón, neses 2 lugares pasei os anos máis felices, os primeiros anos máis felices da miña infancia. Alí, xunto con outro neno veciño que se chamaba Xesús Ángel, un neno maravilloso con síndrome de Down. Éramos como irmáns. Onde estaba un, sempre estaba o outro. Éramos os reis do pobo. Todo isto marcoume moito. Fixo que aquelo fora o meu berce. Ese berce fermoso que nunca esquecerei e do que sempre sinto morriña. Logo chegou o encoro e arrasou con todo, porque, claro, para que neste mundo terreal haxa beneficios para moitos, algúns outros teñen que sair perxudicados. De todo isto, pois saliu este poema que vou a ler, titulado O Berce. Eres un berce fermoso nunha noitiña de estrelas, aquel reflexo da lúa que debece por collelas. Eres brillo dos meus ollos, acougo da miña alma, sentimentos engarzados como a pinguiñas de choiva nunha saimeira de vaguas. Eres aperta de ríos nese encoro entre montañas, verbas que ali ficaron, arrolan a túa linaxe con tristura desbordada. Eres berce de soños, cemiterio de emigrantes, morriña das nosas almas. Gracias. Bueno, imos dividir o acto en 8 bloques que son a infancia, a paisaxe, a autopoética, o amor, a conciencia social, o amor universal, os mitos e a linguaxe. Empezamos polo primeiro de todos, a infancia. Hai un lugar ao que sempre regresamos,
mesmo sen decatarnos, que é a nosa infancia. Non é só unha etapa, é unha luz que queda prendida nas palabras que aprendemos primeiro, nos medos pequenos e nas alegrías enormes. Neste bloque imos escoitar poemas que nacen desa memoria primeira, dese territorio onde todo comeza. Diana, xa nos liches os Grois e a nena morta, non? Entón, Chelo, ti vas nos leer neste bloque Anel e o río Loio. Sí. Así que cando queiras. Vale. Anel. Nunha primavera lonxana asomeime a ventada vida, ruxía con anguria seimeira do loio, quizáis presentindo unha traxedia, ou tentando acubillar un sorriso. Un anel transparente esvaraba río abaixo, ía encandilando as troitas. As cepas penaban ali nos socalcos, atisbando aquela man tormentosa que tinguía de negro o firmamento. O anel tornábase escuro, agónico e cheo de tristura, ía batendo nas curvas incertas á procura dun paraíso perdido. Sorteando as rochas, seguía a viaxe, cada momento era irrepetible. Co saco ás costas, olla o horizonte, esa liña imaginaria no borde do abismo, onde o sol se acubilla a modiño, súanlle as mans e correnlle as vaguas. Dos seus ollos baixa outra seimeira, o anel desintégrase no océano, ou quizáis na grandiosidade do cosmos. Ali, nesa inmensidade infinita que aperta a profundidade da vida, desafogan as augas deste río sen retorno. Moi ben. E agora Río Loio, non? Sí, agora vou a recitar Río Loio. O sol por mireite, asomábache a tristura, brillaban as túas vaguas, entre as luces e as sombras, entre as floriñas e as pombas. Aboiaban na superficie, esvaraban paseniñamente cara a enorme inmensidade. Baixo o teu leito laiaban as pedras, cando as raioliñas do sol xa non quentaban as verbas. O sol por mireite, mais eu non vin, a ledicia de outrora rebrincando xunto a ti. O sol por mireite, esa tristura eslavazada que tan forte te apreixaba, cando morriñoso baixabas tan cargado de lembranzas, e a miña alma choraba, choraba por ti. Bueno, quizáis medrar sexa aprender a nomear o que fomos. E cada verso que acabamos de escoitar devolveunos un anaco desa inocencia que nunca desaparece de todo. Guardemos este silencio breve e sigamos o camiño. Bloque 2. A paisaxe. Galicia non é só un lugar no mapa, é unha maneira de sentir. A paisaxe respira nos poemas, fala a través do mar, da pedra, do vento que atravesa as palabras. Abrimos agora un espazo onde a terra se vai converter en voz. Diana vai nos recitar Eco e o Coi, sí? Bueno, pois Eco e o Coi. Antes recitei un poema a modo de presentación, que era Grois, relativo á infancia. Bueno, logo haberá outro bloque que fala da linguaxe, non? Pero Grois, a min tamén me gusta moito, falábamos antes de Novoneira, esas variedades dialectais, esa riqueza da linguaxe, como digo eu, aborixe, non? Que temos esas palabras fermosísimas que os aborixes galegos, os que falamos galego desde a infancia, pois temos, non? Eses xiros lingüísticos. Os Grois son as amoras, supoño que xa o deducistes, pero bueno. E agora vou ler un poema que se titula Coi, e Coi son hamacas.
Na miña terra hai moita presenza, eu son da Costa da Morte, hai moita influencia inglesa, aínda que pareza que non, polos mariñeiros que viñan e que a veces quedaban ali, querendo ou sin querer, polos naufraxios, etc. Entón hai moitas palabras que teñen esa procedencia. Este poema, que se titula O Coi, pois titulas así porque quixen facer un guiño a esa palabra. E di así: meu avó trenzaba a primavera cuns cois de corda branca que penduraba do lado a lado da azotea. Se íamos xantar á praia ou a festa do Faro en setembro, anoábaos a 2 árbores pola mañá moi cedo para agardar o sitio. Os cois anunciaban ir correndo á ribeira, buscarlle a cesta verde de xurelos, fanecas, señoritas, rubias laranxas ou algún que outro rei. As mans lixeiras de miña avoa brillaban na auga salsa entre aquelas cores, bulindo inquedas as escamas como estrelas polo chan, agochándoselle entre o pelo. O coro facíano as gaivotas co seu balbordo xarelo, agardando algún peixiño esquecido. A min sempre me encargaban a misión de arredalas. Que fermosas as mulleres limpando o peixe. Nesas labouras non falan, cantan. Eu mirábaos sentada no coi e de cando en cando se levaba moito tempo calada, viña meu avó a rolarme. E o outro poema, Eco, foi o que lin, que forma parte deste totum revolutum un pouco, non? Que dicía antes que a infancia ineludiblemente unida á paisaxe da miña infancia. E foi o poema que certeiramente indicaba José Carlos Eco, pero que xa vos lin ao principio, así que cedolle a palabra á compañeira. Chelo, vas ler Chove e Ribeira Sacra. Sí. O sea, traía aquí, pero non sei se isto debo lelo ou non, para expresar un pouco sobre a paisaxe. Todo o que ti vexas está ben. Bueno, pois da paisaxe, que podo decir da paisaxe? É un escenario maravilloso. Eu dou moitas camiñatas á beira do río e por rutas diferentes cada día pareceme máis abraiante. Aquí en Galicia temos o privilexio de ter unha paisaxe espectacular. Son moi aventureira e gústame moito facer descubertas. Así é que cada vez estou atopando lugares fantásticos que non coñecía. A paisaxe é saúde, é paz, é tranquilidade, oxixenación, é conocerse a un mesmo. Vou a ler, pois, dous poemas, dous seguidos. Sí. Chove e Ribeira Sacra. Chove. Chove, chove na palma da man, nesa cunca chea de engurras que arrastran o misterio, nese espello da vida con regatos embruxados, nas raíñas que amosan o vento, mas a seimeira dos anos. Chove, mas non limpa a dor. Esa dor petrificada polo tempo segue aí, furrulando no teu foro interior, dando reviravoltas nese camiñar senlleiro. Cae un ballón, mais xa non borra as lacras. Están apegadas no peito, entaladas entre as rochas da intriga. Os pés van facendo regos no camiño. Outros virán plantando ilusións. Chove, cae a auga con moita intensidade. Corre cara ao mar cargada de injustizas, de lamentos, de inxurias.
de maldade. Busca ese océano sen fondo, mais unha grande ironía da vida. No camiño sempre queda un pouso. Ribeira Sacra, teño por aquí, sí. Bueno, este é un poema que lle dediquei a Ribeira Sacra porque é un sitio espectacular e único, é un paraíso. Ribeira Sacra, paraíso galego. Aquí, no cabo do mundo, onde o terreal bica o divino, no que a brétema do val acariña a saia das montañas e fainas tremer de paixón, onde os raios do sol se esfachan contra o leito do Miño, ali, no fondo da vida. Ese río cheo de verbas e aturuxos, no que mergullan os sentimentos. Semella unha serpe, coleándose á procura do mar. Referven no seu leito moitas pinguiñas de luz, escintilean na distancia, parecen anéis de prata. Rebrincan, amoréanse ao lonxe, semella un prado de floriñas brancas, os cumios das montañas bican o ceo, ese ceo limpo e profundo no que se miran os meus ollos. Locen as viñas na ladeira da montaña, neste sedutor día de outono. As cepas nos socalcos fican de xeonllos, logo de dar o seu froito. Namentres, as follas das vides móstrannos coa súa fachenda unha mestura de cores, marrón, verde, amarelo, vermello. Oh, meu Deus, é unha minestra de soños. Neste intre resoan nos meus miolos as verbas do meu avó. Hai que dar 13 voltas ao redor de cada cepa. Pálpase no agarimo que desprenden, no brillo que transmiten e no sangue que nos deixan. Paisaxe fermosa, onde as viñas sorrín cara ao sol, na que a alma se expande no ar, onde no silencio da noitiña se perciben os feitizos das meigas, nesas adegas sombrizas e escuras, cheas de meigallo e de apertas da terra, ou encravadas nunha rocha con cara de vergoña, tentando agocharse tras unha parra. Adegas, cepas, socalcos, anéis, meigas, aloumiños, un conxunto agarimoso no que mergullan os soños. Moi ben. Moi ben, pois así, entre montes e mareas, comprendemos que a paisaxe tamén nos escribe a nós. Que cada poeta leva dentro unha xeografía íntima que hoxe compartiu con todas e con todos. Vamos entón xa co bloque 3, que é o de autopoética. Que é escribir? Por que nace un poema? Neste bloque achegámonos o corazón do oficio, a reflexión sobre a propia palabra, poemas que non só din, senón que se preguntan polo acto mesmo de crear. Empezamos con Diana logo, que vai nos recitar o trasno, e un que leva por título o poema, non si? Exacto. Pois cando queiras. O trasno é un triángulo invertido que nace na fronte e se estreita no peito. Teño cansos os ollos por dentro de tanto acougalo. Cando esperta, pídeme as mans e descálzame os pés na fondura. Só respirando a modo e abalando no alento, amolece por un intre o peso. Como a vaga de mar que nace da calma, así eu o presinto, pouso da fin que en nós está. E non é unha dor punzante no centro, non é unha palabra ou un xesto.
é un permanente arrepío na caluga, fluindo cara aos ombros, estendéndose polo eco de cancións ocultas, atormentadas. Faime invisible. Váiseme a forza da boca ao lembralo e medro. O poema. O papel espido. Espida a mirada. Espidas as mans. O poeta nu non ten sombra, só ten memoria. Esmorece o vivir dúas vidas. Exhala 21 gramos en cada poema. Bueno, imos coa voz poderosa de Chelo agora, que nos vai recitar Candea e a noite. Recito xa ou leo? Recita, se queres, fala un pouquiño deles. Bueno, eu son unha persoa autodidacta. Xa cando era pequena tiña a ilusión de escribir un libro. Non sei explicalo, era algo que rebulía no meu foro interno. E algunha vez comezaba, pero logo as ideas quedábanseme cortas e deixaba. Desanimábame, pero seguía que a teima. Era como se nos xenes levara algo que me empurrara. Mais tarde, a por do tempo, fun descubrindo que tiña varios escritores na familia. José Díaz Fernández e don Arximiro López Rivas, primos irmáns da miña mamá. Mais tarde, un día, escoiteille tamén ao meu avó materno que a nosa familia descendía, bueno, nunca o dixen, da de Luís Pimentel, poeta. O meu bisavó aínda levaba o apelido Pimentel. O certo é que non o investiguei. Logo cuidei a miña mamá con Alzheimer durante 6 anos e logo o meu papá hasta os 100 anos. Comecei a escribir, serviume de terapia, foi como unha válvula de escape para min. Logo collínlle o gusto e cheguei, ata aquí cheguei. Entón, pois, agora vou ler Candea e a noite. E a noite, sí. As dúas seguidas ou unha soa? Sí, as dúas seguidas. Candea. Candea. Unha candea aluméalle a miña alma, prende continuo milleiros de ilusións. O seu vaivén move os sentimentos, arrolan o berce da existencia co ritmo pausado do teu alento. Acende a modiño a chama dos meus soños, derrétese no silencio, igual que aos anos na vida. Estínguese paseniñamente no ar, con isengano de ilusións que nos xoga o destino. A escada vanlle rompendo os chanzos, cada vez os buracos son máis grandes. Na cinza rebulen as nosas pegadas, encerellándonos nas cadeas envolventes do serán. A chama da candea vai esmorecendo, o deserto tórnase escuro, medran os lóstregos da medianoite, cegan o brillo dos meus ollos. Namentres no xardín arrecenden as rosas. O seu cheiro cubre os pensamentos. Seguimos navegando por enriba das ondas, esas ondas que auguran a profundidade, os ondas amargas cantigas das gaivotas. Buscan a presa o lustre da nosa muiñada. Moi ben. A noite. A noite. Nese pozo negro sen fondo, onde as meigas tinguen os soños, onde os soños espertan os lodos, apágase a luz, medra a escuridade, renxen os miolos no subconsciente
e apreixan o suor das túas verbas. Colgan as gotiñas de orballo naquela transparencia da lúa. Aloumiña a nosa existencia. Unha existencia certeira, dudosa, certamente dividida. Dunha banda na que fica a materia. Esa materia chea de vida onde adormecen os sentimentos. Doutra, onde a imaginación voa. Transita por sendeiros luminosos ou por abismos intanxibles sen retorno. Ali, onde o pó envolve os osos. Aquel pó volátil que adormece o tempo. Cerca as loitas e os pesares da vida. Atasca os sentimentos e cun sopriño manso esfúmase no ar. O día fai que logo sexa noite. Bueno, mellor que encantaríame, necesitaría facervos unha morea de preguntas que me están a xurdir agora, non? E máis neste apartado da autopoética, pero o tempo nos apremia, quizáis noutro momento, porque quizáis nunca saibamos de todo como nace un verso, pero sí sabemos que cando chega algo muda, dende logo que sí. Esta conversa coa propia poesía deixounos un ronsel de preguntas fermosas, polo menos a mí, non? Bueno, vamos co apartado 4, que é o apartado do amor. Non podía faltar o apartado do amor na poesía, non? O amor, ese territorio tan antigo como novo, tantas veces escrito e tantas veces distinto. Amor íntimo, amor que doe, amor que salva. Abrimos agora un intre para deixar que a emoción fale sen presa. Diana, é o teu turno, creo que nos va a recitar A calor da roupa e animal. A calor da roupa que esvara entre os dedos, remanso do corpo que atravesa o aire e se pousa noutro estadio do tempo. Imaxe intacta da noite anterior, recordo fresco do teu corpo. Ateigaches o leito do teu pouso, pouso quente de amor. Toquei a roupa coa miña cara e o sol da mañá pechou os ollos. Ti estabas de novo ao meu lado, abrazado e rendido ao meu ventre. A calor da roupa pola mañá cedo é o zume da noite anterior, saraiva de soños que soñamos xuntos. Dormes, amado, dormes. Escoito o vento da túa terra, o corpo da túa amada que te chama desde o mar. Aquí dentro, no fondo, xusto no centro de min estás. Sinto ecoar os teus movementos esvarando como un peixe avanzando, deixando a un lado o mar que vai ondeando mo ventre, a aurora boreal inzándose, facéndose fogar. Dous animais o habitan, muller e home. Ti co teu nome, os ollos abertos, as mans abertas, habitante único de min, nadándome animais. E agora é o turno a quenda de Chelo, que vai nos recitar Amor e a serea, non? Sí. A palabra amor, que solo con pronunciala é algo tan grande, tan inmenso, e ten tanta forza que abarca todas as explicacións que se poden dar. É algo sublime, unha forza para vivir, para loitar contra os contratempos da vida, algo moi especial que non se pode describir.
Amor. Sueño, amor, con tus cálidas manos que acarician mi piel, el susurro de tu aliento sobre la almohada, tu perfume inconfundible en el valle del silencio, la lozana sonrisa que habla sin palabras, esos bellos ojos que expresan sentimientos y tus firmes pasos que caminan a mi par. Vai o meu marido. Sueño, amor, con tu pálido rostro iluminado por el sol, ese negro peine que acaricia tu cabello, dos finas lágrimas que brotan de tus ojos, aquel latido incesante de tu corazón, el impulso del viento que esparce tu aroma sobre las finas hierbas de un campo sin fin. Sueño, amor, con tu sombra reflejada sobre la arena, tu mirada plena acariciando el horizonte, el murmullo de una frase en la oscuridad, ese calor de tu mano en el ocaso de la vida, iluminados por una radiante estrella en el delirio del anochecer. E agora teño que coller outro libro, pero non sei se me caerá o micrófono. Gracias, Carlos. Vale. E agora non sei se teño que ler outro, espero Sí, que... lee. A serea. Bueno, este é un poema pois que lle puxe en ritmo. Atréveste a cantar. A ver, estou un pouco afónica. Pois ben. A ver se me sai. Por que non? Claro que sí. Estamos na casa. Naquel ar unha serea que navegaba sen mar, cavilaba noutros tempos onde o podía bicar. Da súa man soplou o vento e levouno a navegar, liberando o pensamento para así poder bailar. E coas ondas bailaban nas rochas, dibuxando figuras no ar, e soplavalle forte o vento que con xenio a quería levar. E coas ondas danzaba a serea, semellaba unha noiva no tempo que a pesares da forza do vento naquel sitio quería ficar. Refrexando o seu sorriso facía brillar o sol, que con beizos e agarimos ia dándolle calor. E no mar os dous xuntiños brincaban naquela area, sendo o seu niño de amor entre o mar e a serea. E coas ondas bailaban nas rochas, dibuxando figuras no ar, e soplavalle forte o vento que con xenio a quería levar. E coas ondas danzaba a serea, semellaba unha noiva no tempo que a pesares da forza do vento naquel sitio quería ficar. Moi ben. Gracias. Moi ben. Gracias. Sempre soñei con cantar, pero unha envexa sana. De verdade que sí. Bueno, pois quedan flotando palabras que seguramente cada quen fará súas.
porque o amor, cando se di en voz alta, convértese nun espello onde todas as persoas nos recoñecemos. Pois vamos xa co bloque quinto, a conciencia social. A poesía, como non, tamén mira o mundo cos ollos abertos. Non vive allea ao tempo que habitamos. Neste bloque os versos achéganse á realidade colectiva, á memoria, ás feridas e ás esperanzas compartidas. Diana vai nos recitar Emigrantes e A todos os nenos, non? Emigrantes. Na grisalla húmida dun setembro, á volta da escola, os bisavós calados na cociña. Ninguén explicara aquela intromisión, aquelas roupas en riba da cama, aquela tristura dos seus ollos. Nos meus, a desconfianza. O meu bisavó gustabanlle as laranxas e xiringábame zume ao partilas. O pasear, cantaruxaba sen abrir a boca, marcando o ritmo coas mans e arrastrando os pés. Meu bisavó era músico e emigrara 2 veces. A primeira vez, de mozo, chegou a América e a segunda vez, de vello, a nosa casa. A todos os nenos. Quixera descubrir a melodía serena que anainase o pranto de todos os nenos. Que o recollese cando a dor, de tan intensa, se fai delicada, como a vidiña aquela apretada na rúa, cos ollos moi pechados, agardando. Quixera o silenzo das súas notas. Oxalá tivese máis longos os brazos e a voz máis alta, mudarme o corpo en canción celmosa, amolecer no leite como un boliño de pan. Pechada no círculo da súa enerxía, agroma en min a delicia do seu alimento. Só por deixarme compartir un segundo tremer daquela soidade, quentarei no meu colo, sen que ninguén o saiba, a boxaina dos seus latexos. Pois, da voz doce e rítmica de Diana, a outra voz doce e rítmica, ahora de Chelo, que nos vai recitar Luces e sombras e tebras. Non sei se temos bastante tempo. Vai, sí, por agora, vamos. Sí. Bueno, conciencia social, escribín aquí, temos un grande problema, un grave, está moi deteriorada. Temos que loitar para que non se perdan estes valores tan necesarios para a convivencia social, como son a educación, o respeto, a paz, tanto na parella como na familia, como a nivel nacional ou mundial. Nestes tempos en que hai tanta cultura, eu non acabo de entender as injusticias, a dor, as guerras. Non sei que é o que falla, pero, dende logo, que é moi triste. E vou recitar Luces e sombras, un poema que titulei Luces e sombras. Ali, naquel recuncho da mente onde rebulen os pensamentos, esperto na mitade da noitiña, cabilo. Quen somos? Onde imos? Quen programa a nosa existencia? O lugar en que nacemos? Sendo tan iguais, por que somos tan diferentes? Somos luces, somos sombras, quizás agoiros en estampida.
Quen non tropeza, fai tambalear. Somos dardos e dianas nesta vida compartida. Alguén entende o porqué de tanto odio, de tantas guerras neste mundo sen fronteiras? As fronteiras facémolas nós. A terra é a nosa nai, unha nai agarimosa neste percorrido senlleiro. Non estraga as mans. As mans son as que estragan a terra. Somos chorimas do monte, somos raíños do sol, acaso folerpas de neve, unha presiña de pó que segue a quen nos precede. Moi ben. Tebras. Tebras, por aquí. Tebras. Un torrente de augas bravas fai brillar os meus cabelos, mentras tanto ferve a cachón o sangue que tingue vermello o mundo e os sentimentos. Zoa o vento nos altos cumios, acende as brasas do tempo. Xira, non vai a ningures, e entretanto a terra abanea, eu doulle voltas ao meu pensamento. Somos monicreques do vento, neste mundo sen sentido, onde as guerras e a maldade cegan o brillo dos ollos e quedan os valores espidos. Que me aparten esas tebras, quero ver o paraíso. Quixera ver o que mora moito máis alo do abismo. Pois que a palabra sexa tamén compromiso, que a poesía non esqueza a súa capacidade de nomear o que ás veces custa mirar. Grazas por este intre de lucidez e de verdade. Bloque 6. Amor universal. Hai un amor que vai máis alá do íntimo, que é o amor pola vida, pola humanidade, polo que nos une a todos e a todas. Unha emoción aberta, ampla, que abraza ou que debería abrazar o mundo sen límites. Diana, creo que nos vas recitar San Manuel Bo, mártir, e papoulas e pan. Ei loitar contra a dor coa armadura que alguén me prestou, que ninguén coñece o inimigo como eu o coñezo. Aprendín precoz que a misión de absorbela comeza e remata en min. Transformarei en ledicia todo o que vexa, todo o que sinta, todo o que toque. As miñas palabras arrepiarán a serpe ata consumila, que o meu é un canto de redención, ego te absolvo de sufrir, un credo nos paxaros que escoito desde a cama e nos cachiños de mar durmidos nos labios da primavera, un himno ao sol, ao xazmín e á choiva. Ei cantar mentras viva o arrecendo dos días, que o meu é un canto de ledicia, de esperanza terreal, de salvación. Papoulas e pan. Nace o alimento a carón da papoula, vermella como perigo que dixire o pan que nos nutre e nos fai conscientes de vivir. Ti, fermoso animal, co teu sorriso, bailando só aquela canción do final do verán, eres papoula, home que bailas. Caen torres, volcáns estoupan, corpos derrúbanse, pero a papoula, o pan, ampara co seu sorriso. Baile amasado co cereal que medra libre e libre nos devolve á terra, os antepasados, o pasado, a colleita de vivir.
poesía A Maxia das Maxias. E así, Chelo agora vai nos recitar o sono e a gaiola. Sí. O sono, pois, bueno, o amor universal pois, é moi amplio, moi particular ao mesmo tempo, é recoñecer que o outro é o noso espello, e nel pois, temos que ollarnos a nós mesmos. Entón, pois, bueno, pois, o amor universal, pois, metín aquí este poema porque tamén temos amor aos nosos difuntos. Por culpa de un valse, pois, os nosos abuelos, os difuntos que había enterrados no cementerio antigo, pois tuvemos que, daquela, pois, levantalos e sacalos para outro cementerio. Bueno, dicen que non se explican os poemas, pero estou explicando. Tuvemos que leválos para outro sitio. Entonces, pois, daqui saliume este poema. Titúlase O sono, porque eles estaban dormindo. Vós, que fostes as nosas raíces, estabades a dormir o derradeiro sono da vida. Sen sangue no corpo, cos ollos pechados para sempre. Non podíades fuxir, o encoro medraba, e vós, axenos á traxedia, seguíades dormindo. Con grande tristura tivemos que espertarvos para que non afogase o voso corpo morto. Espertastes o ar, mas non abristes os ollos. Levámosvos ás costas para outra morada onde agora sí seguiredes dormindo o derradeiro sono da vida. E a gaiola, pois, non sei por onde a teño. A gaiola. A gaiola, pois, é un poema que, bueno, pois a gaiola, a xaula, naide lle gusta estar nunha xaula, adiqueina un pouco, pois, é persoal ás homes, ás mulleres, porque non me gusta, bueno, ao mellor alguén está en desacordo comigo, pero a mí non me gusta falar de machismo nin de feminismo, porque todos somos persoas, entonces cada un, pois, cos seus virtudes e os seus defectos e cos seus límites e as súas, todos somos persoas. A min gustame, pois, que naides ten unha gaiola, nin animales, nin persoas. Entonces titulei, bueno, a gaiola. Nunha gaiola dourada xemía a tua alma espida, laiaba polos pesares, soñaba con outra vida. Emerxían neses ollos unhas vaguas de tristura, nas que ían reflectidas as colleitas e a seitura. Na gaiola prisioneira ti fixeches o teu niño, cunhas reixiñas de ferro que te apertan a cotío. Cantos choros e inquedanzas, cantos soños incumpridos, cantos regatos de vaguas asolagan os teus sentidos. Mergullaste nun océano no que ondeas pase niño, chorando polos recunchos nese teu mundo perdido. Ali desfogan os ríos, van cheos de anéis dormidos, nos que viaxan os soños que xa fican podrecidos. Esas reixas que te apreixan sin sentido, tórnanse cada día máis sonoras nos oídos. Onde deixaches a barca? Onde o teu xenio esquecido? Onde esas forzas que tiñas para loitar contra o río? Levas pechados os ollos, os teus sentimentos perdidos, por falla de liberdade, tes o corpo esmorecido. Esperta, érguete ao mundo, loita contra ese fío que te fire no máis fondo do teu niño. Deste xeito tan sublime comprendemos que a poesía pode ser tamén un lugar de encontro, unha ponte invisible entre persoas que quizáis nunca se coñeceron e, porén, recoñécense nun mesmo latexo.
Bloque 7. Os mitos. Os mitos acompañan a humanidade desde sempre. Son historias antigas que regresan transformadas nos versos de hoxe. Neste bloque, tradición e imaginación danse a man para abrir novas lecturas do eterno. Diana, vas ler uns poemas que tes numerados 1 e 2 e Chelo despois continuará con Escoito falar e Lubre. Cando queiras, Diana. Grazas. Ulises, o dos brazos de pedra, o da barba que recén agroma como un muro tamén de pedra, o que me mira e non me mira, o que me desexa. Ti sempre mar adentro, eu repousando entre a herba da duna, mírasme cada día, insistes en facer chegar a min unha chamada antiga. Ulises, alá ti, tan só cun dedo che rocei o brazo e a túa fortaleza fíxome tremer como un bimbio que coa corrente do río se enleva, eu sen abandonar a orela. Acariñeiche a cara apenas, Ulises, e o breixo do teu rostro deixou indeleble sinal na xema dos meus dedos, o teu aroma, o teu aroma, o teu aroma. Pero eu, Ulises, eu canto porque son serea e a dona do vento. Ti, Ulises, construe o noso niño na terra do norte dos nosos ancestros, orienta hacia o sur o tálamo nupcial que nos fará eternos, move os brazos, navega cara a min cos teus brazos e a túa mirada a medias. Prométoche gobernar o vento indomable, se tes valor, se tes valor, se tes valor para amar a unha sirea. Mídote. Calculo a medida exacta das túas mans pa miña cintura, a firmeza dos teus brazos pa soster a nosa casa, para levar de alto en peso cada vaga. Examínote, Ulises, ausculto a túa mirada, comprobo as túas meniñas, o teu recendo, as túas pestanas, a túa voz, a cor do teu cabelo, o teu xeito de sorrir e de non sorrir. E percibo como me reclamas, home dos brazos de pedra. Por que me buscas se son serea experta en fuxir nadando coas mareas a carón dos delfíns? Pero ti, home de mar, contra todo mapa que es que sexa pa ti. Estudei a historia dos teus antepasados, a fouteza da vosa raza gobernando o leme que eu vixiaba desde o fondo abisal ata dominar esa ruta do oeste. Pois entrégate a min, Ulises. Desencadea as 7 ondas e o teu lume prenderá e vestireime coas túas cinzas de neve e trazaremos xuntos a bitácora. Chelo, é teu turno logo, escoito falar. Andaba buscando que se me escapara. Escapáraseme. Bueno, os mitos, pois, son verdades profundas que eu practico moito, saenme da alma. Teño moitos mitos, moita xente dime que escribo unha poesía moi profunda. Poño-me a cavilar, rebusco no pouso das esencias. En fin, pois xa paso a ler. A veces poño o meu de protagonista, pero pode ser perfectamente ti o que está lendo o poema. Escoito falar. Gracias. Escoito falar as flores no silencio, neses días mainiños do meu pensamento, cando chirla o merlo, cando ruxe o vento, cando volta a criba de peneirar o tempo.
Cando o muiño suspira e trilla os miolos desas augas turbias que estancadas choran cheas de recordos. Escoito falar debaixo do encoro, onde laian as pedras nese mar de voces con castelos no aire no que afogan as verbas. E agora, pois, vou ler Lubre. Lubre. Quixera entrar nesa lubre dos teus soños para escoitar o teu alento tinguido, onde vería repousar as bolboretas, onde soñar xa non sería prohibido. Envolveríame nese brillo dos teus ollos e miraría a miña alma nese espello. Xuntaría os meus soños cos teus soños, voaríamos perseguindo aquel reflexo. Quixera entrar nesa lubre dos teus soños, percorrer paseniños e os sendeiros, mergullarme en silencio nese océano onde as sereas me arrolaran cos seus beizos. Regozaríame no calor do teu regazo, escoitaría eternamente un asubío. Aquelas ondas primorosas cos seus brazos arrouparíanme e daríanme agarimo. Quixera entrar nesa lubre dos teus soños, ali morar e atopar un acubillo. Bueno, Diana e Chelo demostráronnos que os mitos non viven só no pasado, renacen cada vez que alguén os pronuncia, e hoxe, por un intre, volveron respirar entre nós. O derradeiro bloque de hoxe, a linguaxe. Todo comeza na palabra. A linguaxe é casa, é ferramenta, é misterio. As poetas que escoitaremos agora exploran os límites do dicir, xogan co silencio e coa música das sílabas. Diana recítanos Muller, niño de voz. Por ti son hoxe peitoril de madeira, pola luz que entraba na sala cando ti, miña nai, me ensinabas as palabras coas mans limpas. Estaban en min encarnados os nomes que ti me facías repetir cantando, atesourando en nós as campás de xullo que agora imploro e non sempre escoito. Na penumbra de todas as aldraxes, conservo a resistencia calada daquela túa voz que agora teño. Non imaxinas a forza do legado cando é unha muller libre a que fala. E camiño pola casa como ti camiñas coa roupa lavada, e son, como a ti, muller tendendo soa. Hai unha voz antiga, non por vella nin gastada, xema da orixe. Terra, semente, auga, mans. Nútrese desde o cilindro grave do embigo, se non fose blasfemia pronuncialo. Iso traio na gorxa, como un paxaro po seu niño. Xelo vai nos recitar a linguaxe no corazón e a recendo no sar. Non sei se vamos moi... Vamos xustiños. Xustiños, pois logo recito nada máis. A linguaxe do corazón debía estar neste outro. Linguaxe do corazón, porque este é un poquinho largo. Este tituleino é un pouco prosa poética, a linguaxe do corazón. Chove en Compostela, unha choiva miúda e misteriosa cargada de meigallo. Botei a man do meu paraugas e comecei a camiñar en soedade, só que acompaña dos meus pensamentos.
Asomábanseme as vaguas, non sei se era coa ledicia que estaba a vivir, ou quizáis os moitos sentimentos que se agolpaban no meu interior e que aquela contorna me facía sentir. Estremecíase meu corpo. Oía o laio daquelas pedras tan antergas, reloucentes pola auga, nas que tanta xente foi deixando as súas pegadas ao longo do tempo. Camiñando paseniñamente cheguei á praza do Obradoiro. Ali quedei ollando con humildade aquela grandiosa e fermosa catedral. Semellaba unha escaleira baixando do ceo, cargada de anxos, na que soaban con certa intensidade as campás. Nese intre cerrei os ollos. A miña imaginación facíame sentir que me atopaba no mellor auditorio do mundo escoitando un concerto. Alporizábaseme a pel. Logo subín pasiño a pasiño, con suavidade, aquelas escaleiras do século XVII, desgastadas polas pegadas de tantos camiñantes. Entrei pola porta principal con moita serenidade e senteime ali un anaco, nun banco un bo anaco ollando o apóstolo. Ali, naquele atardecer, rodeada por unha media oscuridade e a soas camiña soedade, sentín unha paz interior tan forte que se me saen as vaguas só con lembralo. Naquele instante, quixera que aquel sentimento perdurara para sempre, pois enchía de gozo a miña alma. Nese lugar onde tantos peregrinos ollan dentro de sí e se atopan a sí mesmos. Pasado un bo anaco, sumida nos meus pensamentos, saín da catedral tan cargada de enerxía que subín as escaleiras cara a praza da Quintana como se aquel paraugas me levase no ar. Camiñei a modiño por aquelas plazas tan acolledoras, nas que soaba con música o eco dos meus pés, onde aquelas rúas tan estreitas semellaban abrazarme e sentíame tan agarimada que me emocionei profundamente, latexando o meu corazón con toda a súa intensidade. Non sei se eran as gotas de auga que caían do meu paraugas ou as vaguas que mergullaban dentro de min caían a miúdo en riba dos meus pés. Había tanta maxia naquela contorna e naquela soedade que me facía sentir ben. Seguín camiñando paseniñamente baixo a choiva, ollando mosteiros, conventos, universidades, aquela praza de abastos tan singular, todo pedra e máis pedra. Canta historia encerra esta cidade, canta paixón, cantas vaguas. Camiñando e camiñando cheguei a Santo Domingo de Bonaval, onde se atopan enterrados aqueles galegos ilustres que tanto prestixio lle deron á nosa terra. Ali metínme por detrás do museo. Había un xardín moi fermoso no que as flores semellaban representar as caras desas persoas tan relevantes. Camiñei con lentitude por un pasadizo húmido e tenebroso, onde sentín estremecer o meu corpo, pois casi que sentín medo. Mas isto só foi un intre. O meu arredor parecíame percibir a presencia de Rosalía e sentínme tan pequeniña ao seu lado e ao mesmo tempo tan grande. Estes dous sentimentos tan contrapostos facían que dentro de min latexara o corazón como se quixera saírme do peito. Logo dun intre de desacougo funme relaxando e seguín camiñando a modiño baixo a choiva, disfrutando daquela soedade tan ansiada. Adentreime no cemiterio de Bonaval, onde estiven ollando aquelas sepulturas tan antergas en nome que semellaban laiar no medio daquel silencio, aquelas recias pedras que se quixeran falar canto tiñan que contarnos, mais elas prefiren gardalo dentro de sí, é o segredo da súa vida. Saín dali iluminada, igual que se vira un anxo, tan relaxada e tan cargada de enerxía que viña en todo o camiño cavilando naquela fermosa soedade que me fixo sentir ben. E o meu corazón, que se atopaba tan ledo, falou na súa linguaxe e dixo: segue chovendo en Compostela. Agora esta tamén... É cortiña, non? Sí, esta corta. Esta, pois, como non tiñamos que terminar tamén con Rosalía, porque o referente galego é, pois,
fixen o camiño, a ruta do Sar, e titulei na Recendo no Sar. Camiño ao carón do Sar, un paxariño canta moi ledo, eu vou cavilando. Os restos dun muiño móvenme a alma, voltanme á infancia, porque o meu papá tiña un muiño no Loio, e por iso digo isto. Voltanme á infancia. Recordos, cantos recordos baixo en coro, onde as pedras laian e as miñas pegadas falan. Sigo camiñando paseniño, ollo as curvas profundas, tórnanse escuras, bican o anel que preme o tempo. Na mentres un raio do sol loita contra a corrente neste regato da vida, onde rimos, choramos, fuximos, para chegar nun intre danzar coas ondas. Somos nós, é o noso interior, o que nos enrola neste mar de burbullas, nestes brazos mutilados, nestas apertas invisíveis, neste vento salvaxe que nos fire. Leva os nosos pensamentos, a nosa historia, o noso tempo, a ese lugar indefinido onde el ruxe, onde ti xemes, arrastra o meigallo da terra. Este río dos loureiros, das raíces espidas, dos cachóns pequenos, leva o teu arrecendo, cheira a ti, Rosalía, cheira a tua presenza, a tua vida, o teu leito. É todo teu, é todo noso. Baixa cara ao océano, cara a ese mar que querías ver a través da fiestra, cara ao misterio, cara a ese muro infranqueable do teu pasamento. Naquel intre, ficaches viva para sempre. Bueno, quizáis a linguaxe nunca sexa suficiente, pero é o mellor que temos para chegarnos uns aos outros. E hoxe, despois de escoitar a estas dúas poetas, comprobamos que cando a palabra é verdadeira, sempre ilumina. Vamos pechar o acto de hoxe xa, dando as grazas de corazón por acompañarnos nesta viaxe de palabras. Chegamos ao final deste primeiro encontro de Lugo Poética 2026 e tal vez agora comprendamos que un acto así non remata de todo, non pode rematar. Queda suspendido no aire, nas emocións que levamos connosco a ir pola porta, no eco dos versos que seguirán a medrar dentro de cada persoa que estivo aquí esta tarde. Hoxe tivemos o privilexio de escoitar dúas voces para min necesarias, dúas maneiras distintas, moi distintas e fondamente verdadeiras de habitar a poesía. Diana Varela Puñal, coa súa palabra que chega como a mar aberto, chea de memoria, forza e sensibilidade. Chelo Galloso, cunha voz que nos achega a emoción máis íntima e o tempo máis universal, lembrándonos que cada poema é unha pequena resistencia contra o esquecemento. Grazas ás dúas, de verdade, pola vosa xenerosidade, pola vosa presenza e pola beleza que compartistes. A poesía non resolve o mundo, pero axúdanos a miralo doutro xeito. Ensínanos a escoitar máis a modo, a nomear o que ás veces non sabemos explicar, a recoñecer que mesmo na fragilidade existe unha forma profunda de luz. Esta noite, Lugo volveu ser casa para a palabra viva, para o encontro, para a emoción que non precisa artificios. Quero agradecer tamén ao público porque sen quen escoita non hai poema completo. Cada silencio atento, cada mirada cómplice, cada aplauso sincero fixo posible este instante que agora guardaremos na memoria común. E pechar non significa despedirse, senón abrir unha promesa, a de volver a toparnos, a de seguir construindo xuntos este espazo onde a literatura galega respira e medra. Que os versos que hoxe naceron aquí vos acompañen no camiño, que vos fagan compañía nas noites longas e que vos lembren que sempre, sempre hai unha palabra agardando por nós. Moitas grazas, boa noite e que viva a poesía.